Vilagarcía será durante 2 días o centro do debate da actualidade e do futuro dos diferentes portos estatais de España. A Autoridade Portuaria de Vilagarcía acolle por primeira vez a celebración das Xornadas Técnicas de Relacións Laborais e Recursos Humanos do Sistema Portuario Estatal, un evento enfocado a analizar a situación do sector a través de relatorios, mesas redondas, presentacións e sesións informativas en xestión de recursos humanos e relacións laborais. Esta é a primeira vez na que a Autoridade Portuaria de Vilagarcía acolle un evento no que están presentes máis de 50 persoas en representación de 22 autoridades portuarias e portos do Estado. As xornadas foron inauguradas por Álvaro Rodríguez, o presidente do organismo público Puertos del Estado. Na súa intervención, Rodríguez afondou sobre o impacto da implantación do marco estratégico do sistema portuario, recentemente aprobado, destacando a importancia do capital humano dos portos, sen o cal sería imposible acadar as metas marcadas pola autoridade portuaria. Un persoal ao que felicitou pola súa experiencia e especialización imprescindibles para atender as necesidades da comunidade portuaria, o que se redunda nun servizo para toda a sociedade. Pola súa parte, o presidente do Porto de Vilagarcía, José Manuel Corestouriz, resaltou a importancia do porto na evolución histórica de Vilagarcía e a súa influencia sobre a actividade económica da contorna. As xornadas desenvolvéronse durante todo o día e pencharánse este venres.